Boas tardes a todos e a todas. Sexan benvidos á presentación deste libro, desta magnífica obra que nos vai presentar o seu autor Bernardo Penabade, do cal teño que falar. Teño que falar para presentalo, ainda que todos o coñecemos. Sabemos que é originario do Concello de Mañón e que é veciño da Mariña dende o ano 1964. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago, complementou estudos na especialidade de Filoloxía Hispánica. Simultaneamente, a mediados dos anos 80, con Luís Poupariña, desenrolou unha intensa actividade na Comisión de Cultura da Residencia Universitaria Burgo das Nacións, onde impulsou a convocatoria dun célebre certame literario que serviu para descubrir novos valores das nosas letras. Desde 1985 mantivo colaboración artística no sector audiovisual coa empresa Imaxe Galega, en traballos encargados pola Televisión de Galicia. Ademais da sincronización e doblaxe de películas e series de televisión, ocupouse da traducción de guións, especialmente de programas destinados ao público infantil. É profesor de Lingua e Literatura Galega do ensino secundario. Tras un breve período de docencia no Colexio Pablo VI, foi profesor no Instituto Otero Pedrallo de Ourense, en Bueu, Ortigueira e en Viveiro, no Vilar Ponte, dende os anos 90 ao 2003. Dende o 2003 está destinado no INES Perdouro de Burela, onde coordina dende o ano 2008 o único modelo de planificación lingüística aprobado por unanimidade nun concello, denominado Modelo Burela. A parte diso, partilhou en numerosos congresos con ponencias publicadas sobre lingüística, sociolingüística e didáctica. Pódense ler traballos seus na revista A Galia, na Nosa Terra e na revista Novas da Galicia. Dende 1983 é membro da AGAL, entidade na que colaborou con diversas personalidades relevantes da cultura galega como Ricardo Carballo Calero, Martiño Montero, María do Carmo Enríquez e Ixilio Martínez. Dende 1984 foi integrante do Consello Directivo en diversas ocasións, chegando a ser elegido secretario en 1996. Dende o 2001 ata o 2007 foi presidente da AGAL. E dentro do mundo da creación literaria podemos dicir que ten obras con Araceli Herrero, con Ramón Reimunde e Xavier Cordal. Con eles foi coordinador das actas do Congreso sobre Álvaro Cunqueiro que publicou a Diputación de Lugo no ano 1993. En colaboración con Marica Campo, tuvo o seu cuidado a selección e notas do libro Ansias de Vento, publicación póstuma do poeta Gustavo Adolfo López Profil no ano 1996. No 2002 publicou Lingua e Literatura 3 e Lingua e Literatura 4, manuais curriculares para o segundo ciclo de ensino secundario obligatorio. Na revista A Galia recóllense os seguintes estudos obra dele: Outra voz na procura da emancipación nacional, Ricardo Flores, Educación e información obxectivas dos direitos lingüísticos e as relacións transfronteirizas no currículum académico. Vou ter que resumir, senón boteu toda... Pode saltalo todo. Bueno, quedame un pouquinho, ainda que me queda moito, vou resumir un pouquinho. Digo, no volume Estudos dedicados ao profesor Ricardo Carballo Calero, tamén publicou un traballo titulado Algúns usos conflictivos da preposición a nos nosos complexos verbais. Tamén ten publicada as estrategias para a recuperación lingüística no ensino, que viu a luz nas actas do 7º Congreso Internacional da Sociedade Española da Lengua e Literatura no ano 2003. E agora, a través destas conversas con Isaac Alonso Estraviz, que hoxe nos vai presentar, creo que é a persoa máis adecuada para presentar este libro, porque durante moitos anos ele mantivo unhas conversas con Alonso Estraviz, da cal penso que na presentación que nos vai facer agora en vídeo nos queda claro, e despois quedaremos cos magníficas palabras de Bernardo Penabade, ao cal pido un aplauso. A ver se todo sale ben. Moitas gracias. Moitas gracias. Resumí así moito máis fácil. Un das grañas
que traballa en un das grañas que traballa en Burela é que fixo rir os nenos e nenas deste país co Pitufo Zouca. Pois con iso era suficiente. O que pasa é que relendo, escoitando isto que falábamos, apareceu aí unha publicación que eu me sinto moi satisfeito de que vaya ligada a min para sempre. E foi a mención a ese libro de título tan bonito que se titula Ansias de Vento, dun poeta de Xove que se chamaba Gustavo Lois Dosil. Eu podo facer moitos traballos na miña vida, mas este é o traballo especial, este é o traballo do que realmente me sinto orgulloso. Gustavo Lois Dosil foi ano meu en Viveiro, un alumno moi querido. Ao acabar o bacharelato, pois decidiu ir facer veterinaria. Marchou para Lugo, foi facer veterinaria, e cando estaba no primeiro ano, pois pasou de novo polo instituto, chega un día e di: quero falarche en privado. Ui, que será? Entón apareceu un cartafol e dixo-me que eu quero publicar un libro. Teño aquí os textos. O que pasa é que non teño criterio para facer a selección. Eu teño metido na cabeza que quero publicar un libro. Hai outras cousas. Veterinario non sei se vou sair. Iso dame igual. Mas quero ter un libro. Ao mellor ainda teño máis, mas este quero sacalo e necesito alguén que me dé unha orientación. Ben, eu botei un ollo e dixen: home, pois facemos unha cousa, xa tes aquí o cartafol este. Eran basicamente servilletas de cafeterías. A ver, había folios, había unha libretiña, mas había igual que Castelao, para os seus retrincos, di que recolleu nunha caixiña os retallos que foi facendo, por exemplo, en locais públicos. Pois isto era igual. Entón eu dixen: que che parece se o tecleas? Entón, non lle fagas nada. Tecléalo unha vez que pos o texto todo corrido, que se diferencie un poema do outro, mas todo corrido. Non te preocupes de poñer un en cada página. Unha vez que o pases, imprímelo, dan unha copia e comenzamos a traballar. E ben, tomamos algo, celebramos o reencontro e combinamos iso. Mas a vida ten aquelas cousas tremendas. Isto sería, pois, por exemplo, polo mes de marzo. En abril celebraba o cumpleanos. Organiza unha festa de cumpleanos na casa, en Noia, porque os pais viñan traballar á fábrica de aluminio. Foi para Noia, para a casa dos avós, reunión familiar, porque con motivo do cumpleanos do rapaz vai buscar un compañeiro de por ali, un compañeiro de xogos, para
comida para a celebración e morre un accidente de tráfico. Claro. Entón, pensade naquela outra historia. Naquele momento tremendo, pois, un pode coller e poñerlle, levarlle unha coroa, un ramo de flores, ou pode poñer unha esquela. Eu fui coa nai, falando así con ela dentro da traxedia, pois dixenlle, Ángeles, eu non lle vou poñer nin coroa, nin esquela. A ver, se podo, e editar o libro. Pero, desgracias da vida, el morreu e o ordenador colleu un virus e todo o que tiña pasado non houve maneira humana de recuperar. Entón, que nos quedou? Un cartafol con servilletas de café. E aí aparece xente como Marica Campo. Aí se ve a grandeza. Eu naufraguei. Non sabía que... A ver, eu quería facer iso. Mas quen lle bota peito nesas circunstancias a seleccionar, a ver que se escolle. E variamos un texto ou variamos. É un rapaz que escribiu isto con 16 anos, con 17. Que facemos? Pois aí un encontra persoas como Marica Campo que lle dan a luz e sai algo como isto. Que teño que ver aí niso, e non teño unha letra. Mas sinto en parte como obra miña. E gústame que vaya vinculado á biografía, porque é unha maneira de darlle vida a alguén que un quixo moito, non? Agora aquí, estendime con esta historia, pero non vos preocupedes que aforramos tempo, non vamos a evitar isto. Por que? Porque igual que pues, tive a axuda de Marica Campo, o acto este doxe, tive o privilexio de contar con un amigo que se chama Matías Miciosa. Entón, el preparou 2 minutos e con 2 minutos acabades controlando a historia esta do que hai aquí no libro. E ainda encima, como colleremos el ha de buscar aí a maneira de subilo a YouTube, pois collemos e resumimos o libro en 2 minutos e convertémoslo en guía de lectura. Modernidades que benvidas sexan. Vos atendede, xa veredes como vos queda clarísimo. Mérito meu non é... Funciona. Damos este compañía. Esta é a capa do primeiro dos 5 tomos do Dicionario Galego Ilustrado Nós, elaborado por un conxunto de especialistas en filoloxía baixo a coordinación de Jacques Alonso Estrabís. Por razóns alleas á ciencia, os restantes 4 volumes non puderon ser publicados. Un ano máis tarde, en 1984, si viu a luz o grande Dicionario da Lingua Galega, que recolle en 3 tomos case 100.000 palabras, acompañadas das súas definicións, etimoloxías e variantes gráficas, como complemento didáctico, fotografías, deseños, gráficos e cadros sinópticos,
especialmente pensados para afrontar a minorización. Esta obra magna, que conta con versión reducida para o grande público, editada por Sotelo Blanco, está hoxe completamente digitalizada e pode ser cómodamente consultada desde calquera lugar do mundo. O electrónico Estrabís, unha explosión de luz no universo da lingua, é o máis completo dicionario galego en liña. Supera as 127.000 entradas. Con todo, Isaac Alonso Estrabís é autor de outra obra extensa e variada. Nos anos 70, traduciu e comentou diversas obras relacionadas coa liturxia, como o Libro dos Salmos ou os comentarios ao Concilio Vaticano II. Recuperou para o grande público as obras dos grandes teóricos do galeguismo no momento en que se vivía a transición política e se ansiaba a constitución do noso autogoberno. Mesmo puxo en versión galega o Manifesto Comunista e aventurouse con obra literaria propia, como estes contos con reviravolta, que lograron superar a inicial censura do Departamento de Fraga e Ibarne. Agora, Isaac Alonso Estrabís vive na súa casa do Cervelo, en Santa Mariña de Augas Santas, a un paso da cidade de Ourense. Ocupa o seu tempo cultivando a horta e a viña, recollendo e estudando palabras para o incluir no dicionario, exercendo a docencia nas aulas senior da Universidade de Vigo, organizando a correspondencia e alentando o traballo das moitas persoas activistas ou axentes culturais que solicitan a súa orientación. En homenaxe ao profesor, lexicógrafo, traductor, editor e activista cultural, a Través Editora dá agora a coñecer ao público galego e dos restantes países de raíz galega este libro de conversas. Non sei o que máis. Pois moitas grazas. Unha honra. Moitas grazas. Realmente está resumido e dice o que hai. Deixadme controlar o tempo e comentemos algunhas cousas. En 1984 celebrouse en Ourense un congreso internacional alrededor da lingua galega. E nese congreso, ademais de asistente, eu fixen fotocopias, repartinllas aos asistentes, e máis fun esa persoa que lle pon o vaso e máis a botelliña de auga aos conferencistas. Un deles era Isaac Alonso Estrabís. E deuse a casualidade de que nacía dos congresistas, había prácticamente era un medio millar, e celebrábase no Hotel San Martín de Ourense, e villa sendo pois unha cea de gala. Os curritos que poñemos a auga e máis os vasos, na cea tiñamos a encomenda de sentar os asistentes. E, lógicamente, claro, non podíamos sentar, entre tanto, non estivesen sentados todos. Por tanto, tiñamos que ocupar os sitios que quedasen libres. E éramos media dúcia. Había media dúcia de sitios libres, máis separados. Non é que houvese unha mesa para nós. Porque aí encima, nas mesas, había que controlar a ver se faltaba algo para avisar. Nunha das mesas estaba don Ricardo Carballo Calero, e claro está, ningún dos curritos da botella de auga quería sentar ali porque era un compromiso. Entón, eu fun para ali como puiden ir para outra mesa. Tive unha inmensa sorte de que nesa mesa tamén estaba Isaac Alonso Estrabís, do que eu escoitara falar. En fin, eu xa sabía que era unha autoridade académica. Ben, eu sentei ali, e contrariamente ao que é o meu carácter, crédeme que estive moi caladinho.
Porque non era... A ver, porque sentar ali naquela mesa viña sendo máis ou menos como un sacrificio. E se eu sentei ali, foi porque outros tiñan interés en non sentar. Consciente diso, Isaac, home moi vivo, deuse conta da cuestión. Entón, na mesa, serviu de ponte. Por unha parte, falaba co profesor Carballo e a muller, mas, por outra parte, falaba cos outros comensais a quen descoñecía e cos rapaciños do servizo. Moi ben. Ali colleu de onde és para sorpresa que cando eu dixen o topónimo inmediatamente pasei a ser confesado por Carballo Caleno, que entón descubriu o seu interese e comezou a facerme preguntas sobre as Rañas dos Horas, a Reparadora, e a un ferrolano chamado Nicolás García Pereira que estivera por ali facendo traballos administrativos. O bom do Carballo sabía que García Pereira estivera polas Rañas, pero non tiña nin idea, nin lle pude dar unha resposta ao que ele quería saber. Moi ben, iso serviu para qué? Para coñecer a Isaac Alonso Estreviz. Ben, 3 anos máis tarde, houve unha nova edición do Congreso. En esa nova edición do Congreso, Isaac estaba na comisión organizadora e, por tanto, tiña responsabilidades sobre como se había tratar a xente, moi especialmente aos convidados. Aos convidados oradores. A sorpresa é que nese ano chegan algúns convidados especiais, como, por exemplo, Xosé Saramago. Ben, Xosé Saramago non coñecía Ourense e quería coñecelo. Entón, para que Xosé Saramago coñecese Ourense, había que prescindir do Congreso, porque unha vez que ele falase, a ele o Congreso xa non interesaba por máis nada. Entón había que deixar o Congreso e levar a Saramago para a entrevista á Radio Nacional, para a entrevista ao El País. Ben, entón Isaac botou mao aí de xente a quen coñeceu no primeiro Congreso. Entre eles fun eu que todos os días do Congreso nos reuníamos unha vez acabado o traballo, reuníamos para valorar como fora a xornada. Moi ben, pois esas cousas do destino fan que no momento en que eu licencio, pois fume a apuntar á oficina de emprego e lle chamaron de desemprego, en fin, pois fume a apuntar á oficina esa, eran tempos mellores dos actuais, e ao día seguinte chamanme do Colexio Pablo VI, da Rúa de Valdeorras, e para lá fun sen saber exactamente o que ia encontrar ali. Fun facer a entrevista, foi todo ben, pero de repente o señor director, que se chamaba Don Zacarías, díxome: interésanos, pode vir para aquí, vai cobrar usted de tanto. Unha vez que me explicou todas esas condicións, colleu, mirou así e díxome: señor Penabade, vostede sabe que praza vai ocupar? A de profesor de Lingua e Literatura Galegas. Sí, pero vostede sabe quen era o titular? Non. O titular era o prestixioso lexicógrafo Isaac Alonso Estreviz, que agora vai traballar a Ourense. Así que
espero que o colexio non se resinta de tal baixo. E dixen, anda, así que veño a sustituir ao profesor Estravís. Foi un reto persoal, sen dúbida, claro que sí. Esas cousas do destino levan a que marcho do colexio diocesano Pablo VI e son convocado para o ensino público e ofrécenme unha praza de interino en Ferrol. E digo, fantástico, vou coller a praza de interino en Ferrol e de repente dime daquela íanse escoller esas prazas na Coruña a aqueles edificios dos ministerios e de repente a señora que estaba ali na administración dime, home, esta praza de Ferrol é interino, pero ten que combinar 200, están próximos, mas ten que ir aos 2 claustros. Tamén lle damos outra que non é propiamente de interino, senón que é sustituto, mas eu xa lle adianto que o motivo é unha operación dun tumor, entón vai se acabar convertendo en... é sustituto, mas vai estar todo o curso. E dixen, esa logo onde é? Esa é allí no Instituto Otero Pedrallo de Ourense. Entón, encendeuse aquí unha luz e digo, o Instituto Otero Pedrallo de Ourense, o meu xefe vai ser Estravís. Pois logo non quero interinidade, vou ser sustituto, mas vou aprender. Entón, alá fun a Ourense, e o xefe era Isaac Alonso Estravís. E, por tanto, coñecino como noutra faceta, como compañeiro. Cheguei a aquel instituto e encontrei aquel home sabio que coñecía, humilde, servicial e moi comunicativo. E quen viña sendo aquel home no Instituto Otero Pedrallo? Pois viña sendo exactamente igual que o profesor Antón Niñe no Instituto Perdouro de Vilar. Igual. Exactamente igual. Entón, claro está, o profesor Estravís non era o máis importante para o claustro, sin dúbida que non. Para o claustro era outro máis, desde logo non dos primeiros espadas. Para a didáctica, sí. Entón, que era para mí aquilo? Era unha maravilla. Por qué? Porque eu tiña preparador de oposición grátis. Por unha parte, traballaba unhas horas cos alumnos. Depois, recibía clases no departamento ou no café de enfrente. Entón, que problema tiña? Fabuloso. máis destino. En 2002 convócannos a unha asamblea en Ferrol para disolver un colectivo que fora fundado 20 anos antes. E alá fomos á reunión de disolución. Maioría aplastante para coller. O debate era: a quen lle entregamos o capital que hai, a quen lle entregamos? Va ao Museo do Pobo Galego. Non, é mellor a Fundación Penzola. Mas o debate era como disolvemos. Como había aquel debate triste que a mí me comía o fígado, pois eu dixen: amigos,
Dame igual que sexa a Penzol que sexa o Museo do Pobo Galego. Para min, tirar ao río 20 anos de traballo colectivo e 20 anos do patrimonio deste país é unha irresponsabilidade. Eu non quero sair na foto esta de hoxe deste enterramento. Por tanto, saúde e sorte. Escollede o mellor, entregadle a quen queirades, mas eu marcho. Porque me entristece profundamente. Entón, dixo Isaac, eu penso mesmo, eu penso igual, e eu non estou disposto a ser presidente, iso sí que non. Agora, se hai outros que axuden, eu fago o que sexa. Entón cambiou o debate. Cambiou o debate e a disolución converteuse en como sair a flote. Ben, tocoume a min presidente como podería tocar un vocal sexto. Exactamente igual. Porque, digamos, quen era a autoridade moral? Era Isaac Alonso Estraviz, que dixo que se podía fundir o que fose e ele que non era presidente. Pois ben, estivemos 5 anos. 5 anos traballando moi estreitamente, con comunicación diaria entre as dúas casas. Ben, entón, este home, que non ten fillos, pois ten unha capacidade de traballo impresionante. Traballa día e noite. Entón, nesa directiva que había Isaac e máis 8 máis. Mas os 8 máis non chegaban a unha centésima parte do que facía o Isaac. Entón, eu continuaba en estreito contacto con ele. E había algo que me rondaba a cabeza e que me dicía: como eu podo ter estas vivencias? Como eu podo vir á casa deste home? Estar aquí 3 días? Como podo eu ver esta biblioteca? Como podo ver eu esta correspondencia? Como podo eu escoitar a este home falar e con quen fala e con quen se relaciona, ser testemunha directo e telo privativo para mí? Como podo eu atesourar para mí este patrimonio? Entón, comentei de facer unhas conversas. As conversas non foron durante moito tempo como fan por aí con unha nota de prensa que debeu facer editorial. Iso non é verdade. Eu dixen: Isaac, isto que tú faz, alguén o terá que contar. Alguén o terás que contar. Busca unha semana e ao menos déixame gravar. Se despois non se publica, é igual, mas polo menos telo grabado. E iso, eu non teño problema. Agora ben, eu tamén quero ser escoitado. Se facemos isto, unha parte das conversas fanse na tua casa e a outra faz na miña, porque eu tampouco quero estar aquí a corpo de rei como un marqués, porque lle dá con determinado tipo de xente a un dalle vergoña ir para ali e comer e dormir, etc. Tampouco pode ser así. El país non é fácil de convencer, mas tragou. Entón, as conversas son 12 horas. 12 horas que están en casete, que van pasar para o Consello da Cultura Galega. Para que? Para que sexan patrimonio deste pobo noso.
gravamos 12 horas con 2 días en Augas Santas e 2 días en Burela. Entón, en Augas Santas, onde? Pola mañá na casa dele e pola tarde ao lado do río en Allariz. Sabes que Allariz ten o Premio Europeo de Urbanismo, que transformaron aquela vila. Entón vamos ao parque. Fomos ao parque, os cativos xogando por ali, entón escoitanse de fondo. É a gravadora. Os cativos a xogar e nós ao palique. Viñemos para Burela e algo planificamos na casa, mas onde fomos falar? Pola tarde á praia do Cabaliño. A praia do Cabaliño é a praia dos nenos en Burela. Entón, os nenos xogando ao seu e nós ali na praia dándolle ao palique e conversando. E así se fixo. Que encontramos nesas 12 horas? Que temos aquí? Aquí temos 12 horas de conversas. En que orde? Na orde rigorosa en que se falou. Tal cal. E que temos nele? Pois temos o que eu considero fundamental. Isaac Carlos Estravis é o autor do dicionario. Un dicionario con 127.000 entradas. Sí, fabuloso. Esa é unha obra magna. É unha obra magna. A ver, a mí dá a responsabilidade de chegar a unha biblioteca e dir: consulta aí en tal libro. Ese tal libro, pois, costa 8.000 euros. Entón, a mí non sei que me dá coller ali e abrir eses libros, os nosos libros medievais, están ali naquela biblioteca todos, este, outro, de pé a pá. Os dicionarios, todos. A ver, nós queremos consultar algo nun dicionario. Que vas a andar nesta biblioteca, ou na outra. Falas con Isaac e tensos ali, todinhos. Iso é un privilexio. E iso había que meterlo no libro, sí. Mas eu non quería. Ese Isaac xa é máis coñecido. E ese Isaac, sen outro Isaac, pois é coxo, porque intelectuais hai máis. Entón, de que falamos? Falamos da liña en 1935. Falamos de como el naceu nunha familia numerosísima. Falamos de que nesa familia numerosísima que facer? Pois, que facer? Ou andar a pedir ou moverse. Entón, a súa familia onde foi situando os fillos? Foi situando os fillos ao abeiro da igrexa. Entón, ao Isaac, en vez de tocar de sabia, tocou a Oseira. Mas podería ter de tocar de sabia. E foi para Oseira con canto tempo, con 12 aninhos. Entón, claro, con esas conversas, eu digo-lhe: Isaac, hoxe non falamos máis. Por qué? Home, porque eu quero ir a Oseira. Que queres ir a Oseira? Home, despois do que me comentaxe pola mañá, tú tes a porta aberta a Oseira. Teño, claro. Eu, pois, fai-me un favor. Tú contaxe, agora eu quero velo. Eu quero ver Vila Seca. E quero ver a casa da noutra onde naciche. Entón, percibino con os meus propios sentidos, e fixenlle falar sobre cales son as vivencias que ten un neno de 12 anos ao entrar na clausura.
que vivencias ten un neno cando aprende a non falar, por exemplo. Non se trata de sustituir o galego polo castelán. Non é iso. Trátase de substituir unha linguaxe verbal pola linguaxe de signos. Entón, ele conta. E a min iso pareceume impactante. Pareceume que eu non debía quedar en exclusiva con ese patrimonio. Non, a partir de aí, pois, ele explica como se vai facendo un monxe, como son as etapas, por que estando en Oseira, por que 13 anos máis tarde, nace no ano 35, con 12, poñémonos en 47, 1947, entra dentro da Oseira, e 13 anos máis tarde, en 1960, pois, a situación estala. Estala por qué? Porque o franquismo non está só fora do muro, dentro tamén. Entón, que camiño tivo que coller? Tivo que coller o camiño do desterro. Por qué? Por varias razóns, mas desde logo unha delas é que ele xa se relacionaba por correspondencia co galeguismo de ultramar en Buenos Aires. Entón, tivo que sair de Oseira, peregrinación pola Península Ibérica, e da Península Ibérica a Francia, e de Francia a Alemanha, e despois o retorno da Alemanha a onde? A Albacete. E a Albacete traballar en que? Traballar con colectivos marginais. Isaac Alonso Travis é un grandísimo educador social. Debería ser profesor emérito nas facultades nosas de educación social. Por qué? Porque ten unha magnífica trayectoria traballando con colectivos de desfavorecidos. A partir de Albacete foi para Madrid e aí fixo os estudos de filoloxía. E fixo os estudos de filoloxía con quen? Cos grandes da filoloxía española. Que, a ver, moitos deles teñen unha actitude profundamente antiperiférica, non son antigalega. A ver, son profundamente españolistas, mas son os grandes da filoloxía española. Por exemplo, pois, é discípulo de Manuel Albán ou de Lázaro Carreter. De feito, publicou o dicionario quen fixo a supervisión científica? Manuel Albán. Sí. En Madrid faise filólogo e despois da transición pois chegou aquí primeiro como profesor de lingua e literatura castelá e no momento en que puido opositar pois profesor de lingua e literatura galegas. Como profesor de lingua e literatura galegas, un abandeirado da renovación pedagóxica, con todo o que conleva iso de pros e contras. As persoas que máis renovación pedagóxica fan non son precisamente as que máis aplausos levan, nen sequera, en moitos casos, as máis queridas polos alumnos, ou as máis valoradas. Mas sí, un mundo á parte na pedagogía. Traídos de onde? Moi especialmente desa educación social en Albacete. Entón, se tivéssemos que resumir quen é Isaac Alonso Travis, pois collemos e poñemos así a mão. Isaac Alonso Travis é
por encima de todo, un lexicógrafo. O noso grande lexicógrafo nacional. Pim, pam, pum. Así. Mais, o noso grande lexicógrafo, que é? É un grandísimo profesor. E de feito, tiveron inmensa sorte, non só no Ter Pedrallo, senón na Universidade de Vigo, onde foi profesor de didáctica. Xa levamos dous elementos importantes. 3. Teño as miñas dúbidas de como é a xerarquía, mas eu poría traductor. Traductor por qué? Porque é un pioneiro dos textos litúrxicos. Cando os textos litúrxicos non estaban nin mínimamente subvencionados, que tampouco están hoxe aplaudidos, mas unha cousa é traducir os textos litúrxicos hoxe, e outra ben diferente é traducirlos nos anos 60. Entón, sí, traductor. Claro, traductor en dobre sentido, porque este señor é o traductor para castellano de Lobo Antunes, que non é calquera cousa. Pero este señor é o traductor para castellano da Sibila de Agustina Besa Ruiz, que é un libro que a ver quen é o que se atreve a traducir, que non é fácil. Un libro, por certo, ben galego. Pois el fixo o camiño inverso. Traducir deste lado occidental, traducir do Atlántico para o centro. Mas a inversa, o manifesto, os textos do Concilio Vaticano II. Ese era o terceiro, digamos, a terceira faceta. Eu daríalle a cuarta, a ensaísta. Ensaísta non me refiro aos traballos filolóxicos do dicionario. A ver, iso está por encima de todo. Refírome a eses traballos de especialistas no sistema cultural galego. Por exemplo, pois, na correspondencia dos grandes escritores galegos. Necesariamente para estudar a Noriega Varela temos que pasar polos traballos que ten sobre a correspondencia de Noriega Estraviz. E igual que Noriega Varela, falo de Noriega Varela porque ten vínculos con nós. Eu diría que como apartado número 5, que non é marxinal na figura que estamos tratando, a de escritor de ficción. Claro, o que ten feito como escritor de ficción noutras circunstancias sería moi importante. Neste currículo, pois é pouco menos que irrelevante. Entón, cando conversamos, eu dicía, é que ainda non falamos dos contos. E eu dicía, pois non falamos, mas non nos vayamos do tema. Tú respóndeme a isto. Sí, a ver, os contos están ben. Mas contos fixeron os outros. O primeiro mapa do país, non me refiro ao mapa de Fontán, o primeiro mapa do país que vimos na transición, aquel que regalou no seu momento a Caixa Galicia para facer clientela, que ese mapa que está por aí en moitas casas, que agora está amarelecido, foi o primeiro mapa en que vimos aí o conxunto. Que non se supervisou a toponimia. E saca non se supervisou. Entón, que se prescindeu con esta obra?
Pois esta obra pode ser definida como, xa sabedes que se califica un libro como ladrillo. Este, ladrillo non. Este, en todo caso, e non por mí, porque eu ben pouco fixen aí. Eu teño unha preguntiña de 5 palabras, ou 6, as suficientes para guiar e non querer que me fale dos puntos porque hai outras prioridades. Mas iso foi o mínimo. Eu o que quixen foi leválo por onde eu quería, mas coas menos palabras posibles. Mais que ladrillo é granito. É granito por qué? Porque de agora en diante Isaac Alonso Estreviz non é propiedade privada. Eu tiña ese objetivo. E o libro tardou por qué? Porque no momento en que conversamos, ele era secretario dunha entidade. E eu tamén participaba da directiva desa entidade. E non quería que se publicase, entre tanto, os dous tivésemos responsabilidades de xestión. Entón, el protestaba. E quero que saia, e vas deixar que morra. Entón, eu tamén son duro de pelar cando hai que ser. Entón, un día dixen, non me des máis a vara con isto. Se queres, mañá dimitimos os dous. E así que dimitamos, vía libre. Entre tanto, tú teñas responsabilidades, non se publica. Se non, busca outro sitio de publicar. Buscas outro que non teña nada que ver con nós, edítase. Por iso estivo congelado, non por outra razón. O texto, por que digo que é granito? Porque asenta as bases para que este home en vida teña o recoñecemento do país. Non de morto, que é cando está o recoñecemento da cultura galega. Vivo, porque está aí o vedes na viña. Está vivo e goza de boa saúde. Está en pleno exercicio. Iso é o que había que facer. En vida. E o criterio que houve para poñelo por escrito foi conservar escrupulosamente a espontaneidade. Ese foi o criterio número 1. Nós temos aquí 12 horas de grabación, pois vamos ser fiéis absolutamente ao estilo oral. Mas vamos a facer unha pequeniña trampa ao estilo oral. O estilo oral ten aquelas discontinuidades, ten aquela sintaxe ás veces irregular. Ben, pois conservemos o discurso tal cual, e onde hai discontinuidades axeitémolas, onde haxa un enunciado incompleto, pois poñámoslle 2 palabras para que quen o lea o faga con menos esforzo, que non teña que facer ese esforzo de adaptar o discurso oral á expresión escrita e perderse. Non. Iso foi o que se pretendeu. Conseguiuse. Xa era con máis ou menos lectores, a obra está aí, e agora a pelota non está no meu tellado. Agora a pelota está na Deputación de Ourense,
porque a ver como xustifica con todos os premios honoríficos que leva dado, a ver por que non nos lle daste, non? Porque agora non é non. Está na directiva do Instituto Otero Pedrallo. Agora terán que decidir se no Instituto Otero Pedrallo, ademais de ser Otero Pedrallo, pois ten unha sala e sacan os estrabis. Agora está a pelota na Universidade de Vigo. O libro foi presentado na Facultade de Humanidades, con asistencia da dirección da facultade. Entón, eu deixei-lles un recado. Señoras e señores, eu cumprín. Este señor foi profesor aquí durante un tempo. De vostedes depende facerlle ou non o recoñecemento. El non vai ser máis grande nin máis pequeno con ese recoñecemento. Se non hai ese recoñecemento, os que quedamos como pequenos somos nós. Porque a obra dele escrita está. Pero ele pode facer algo máis. Mas o fundamental, o que tiña que dar por este país, deu. Entón, que o recoñecemos? Mérito noso. Que non o recoñecemos? De mérito noso, porque o dicionario, a versión reducida, o texto pedagóxico, o texto para... Este é a versión para os estudantes. Entón, se esta é a versión para os estudantes, imaginamos como é outro. É do país. Non houve que ir buscar a Barcelona, nin a Madrid, nin a Bilbao. É un home da terra. Eu sinto-me un privilexiado por contarvos, por facervos partícipes de quen é. A ver, non vades ver na televisión, porque non aparece. A ver, non aparece, por exemplo, pois, nin no Luar, que aparecen ás veces aqueles, por exemplo, aquele señor Mandianes, que aparece ás veces comentando algo de etnografía ou tal, podía pois, facer algún comentario sobre léxico, podría aparecer algo nun programa divulgativo. Non. Este home marchou de Oseira para o Desterro e despois tivo un silenciamento. Por que? Porque é imposible. Teño a certeza. Se este home tivese morto hai 20 anos, hoxe habería un centro de homenaxes. Por que? Porque, en total, pensaban aquilo de morto que o burro se va do rabo. Moitas gracias, amigos. Antes de que lle pagades algunha pregunta, se que as hai, vexo que sí que as hai, quero dicirvos que o noso Cielo, que é Cielo, trouxonos uns libros para quen queira mercado, e el comprometeuse a asinalos. Así que, se mercades o libro, el ten a obriga de asinalo porque é home de palabra, verdad? Sí, non hai nada. Cando queiras. Que me sinto na obriga moral de facer unha alusión. É a seguinte. Mais nunha ocasión me preguntaba Bernardo se conocía o Oseira. E algunhas preguntas relacionadas con aquel lugar. Eu respondí como podía, que pouco que sei, e xe, empezar a facer. E eu non sabía nada do libro. Hasta que un bom día chega ali con un libro na mão e dedicado. Eu non conocía nada deste bicho, claro. E resulta que vexo o libro Bernardo Penabade, Isaac Alonso Espejo. Cando me deu, díxome,
é o que é. Claro, galego-portugués, pero resulta que empezas e xa te enganas. Pola sinxereza, pola clarividencia e por lo interesantísimo que é, desde o primeiro momento, ver toda a trayectoria dunha persoa anónima para a maioría das xentes e que resulta que é tan fundamental, tan importante eses anónimos, héroes anónimos que temos ao noso lado. Entón, síntome na obriga de dicir que ten un privilexio de ser dos primeiros a ler o libro e que desde logo que é unha auténtica maravilla. Así que, Bernardo, saúde. Pois moito gracias. Saúde compartida. Moitas gracias, entón. O objetivo era ese. Eu sinto moito que non se fixase cos criterios que eu quería. Nunca pode ser o que un defende. Eu quería que o libro tivese 2 edicións. Quería que tivese 2 edicións. Estaba disposto a comprenderedes que a min non me sobra o diñeiro, mas a ver, eu busquei a relación con este home, non. A min veume por destino. Entón, co sabido, para mí era unha responsabilidade non compartir isto. Entón, vamos a ver, se eu teño que poñer aquí para facer a edición con outro criterio, teño que poñer, por exemplo, pois 500 euros. Eu teria pensado, entón, como sería o criterio co que eu editaría? Eu editaría 2 edicións. Entón, nas dúas edicións, metería un DVD na parte de atrás coa propia conversa. Eu quería meter iso. É verdade que isto non foi gravado en vídeo. Ese foi o axente, ese foi o obstáculo que viron. Os editores dixeron, como vas meter? Parece mentira de ti que lle foses facer unha entrevista de magnetófono. Xa, iso é verdade. A ver, se eu tivese daquela a confianza que teño hoxe con Matías Nicieza, pois obviamente, claro que non faría só en audio. Claro que non. Ainda que a entrevista non sería o mesmo. Porque un audio maquíllase moi ben por aí e rapidamente se perde a sensación de estar sendo grabado. Non é o mesmo, exactamente. Ben, para mí non sería ningún demérito meter o audio só. Para os editores, sí. Ben, e aí foi o primeiro. É unha pena que non escoitar. É unha pena que iso, que eu cando pregunto polas ovellas en Vilaseca, que non escoitades o que ele responde. A ver, oxalá, pois, algún día o disponibilice o Consello da Cultura Galega, que entón será un complemento bon país. Pódese ler aquí, despois ao mellor aí cómodamente en internet, escoitar. Iso sí que vai ser interesante, porque é interesantísimo escoitar como ele o explica. Ben, o segundo elemento que me produciu, desacou, pois eu quería facer unha edición digamos que coa ortografía convencional, que para min non é un demérito. Ainda que sexa un híbrido, é un híbrido que está en uso. Entón, non me caen os anéis por
por utilizar, digamos, esa norma. Entón, eu quería facer, digamos, esa edición divulgativa, e na edición divulgativa meter un complemento digital con este libro, de maneira que fose un instrumento pedagóxico, que a persoa tivese a outra edición como punto de partida e o texto digital como punto de chegada. Mas a pedagogía non todo o mundo entende igual. Entended? Ese é o... Sí. Un pouco para que me escoitedes unha moi breve reflexión. Eu non podo ser objetivo ao estudar este libro, que me gustou moito, non? Porque comprenderedes que son, desde hai moitos anos, moi amigo dos dous, de Bernardo e de Isaac, e comparto con eles, ademais, o mesmo criterio da lingua e outras cousas. E, por tanto, non podo ser objetivo. Pero, ainda con iso, eu recomendo a súa leitura. Por moito do que dixo Bernardo, e que non podemos permitirnos o luxo de ter a un Estrabís e non coñecer o país, coñecer a cantidad de personalidades de quinto orden e non coñecer a Isaac, non? Iso está claro que, ainda que agochado coa modestia con que sempre nos fala Bernardo, eu quería tamén reflexionar, como moi bon coñecedor dos dous, en que aí son dous galegos os que falan, dous galegos moi galegos, os dous, moi raposeiros os dous, e que no fondo do libro é un diálogo moi ben conducido por Bernardo e despois respondido por Isaac. Isaac, os que o coñecemos, sabemos como é, simpático, espontáneo, falador, pero é todo un personaxe, entón houbo que moderalo, houbo que levarlo pola vía para que non se saíse daquelo, non? E iso está moi ben feito por Bernardo. Eu ao lelo tamén concluo dicindo que recordei todos eses anos, eses congresos os que se falan, esas historias que hai por aí, porque as vivín tamén con eles, non? Por tanto, para min, foi un recordatorio de moitos lugares comuns que tiñemos, que o mellor vos non tedes a fortuna que eu tiven de vivilos en primeira mão. Pero, desa forma, ao ler o libro, tamén podedes saber esa outra historia oculta, esa historia que non sale na televisión, que non sale na prensa. Antes saía máis do que agora sale, non? E poder coñecer todo iso. Por outra parte, estou totalmente de acordo de que, aínda que non se conta todo, porque iso forma parte dos galegos que son os dous que dialogan, hai certos temas que non se tocan, todo o mundo que os coñecíamos esperábamos que se tocasen, e non se tocan. Non se toca bastante o de Oseira, a razóns profundas de Oseira, está por aí todo como disimulado, non? E outras cuestións persoais e privadas, pois pola modestia e prudencia dos dous, tampouco se toca. O cal o perdemos todos, porque tamén o coñecimento da verdade é a máxima filosófica máis importante, non? Aquí tratábase de coñecer a verdade. Eu, finalmente, anímovos a ler ese texto, que vai a ter moi pouco esforzo pola vosa parte, porque todo galego culto pode ler perfectamente ese texto, e xa veredes como a leitura engancha, é moi interesante o que se conta, fálase de centos de personaxes importantísimos, personaxes de primeiro orden, que se fala de un Otero Pedrallo ou se fala de quen sexa, de moita xente. Con respeito, é un libro moi informativo para coñecer a historia do noso país. Eu era o que vos quería decir, e gracias pola vosa atención. No. Simplemente son un comentario mínimo. Hai uns temas que non se falaron, non porque eu non tivese interese, senón porque el díxome con moi bon criterio
se che falo diso, desviaremos a atención e, por tanto, non nos centraremos no sustantivo. E dixenlle, entón tens que facer a promesa que tenme que prometer que despois me concederás outra entrevista, porque eu, aínda que non sexa para editalo, sí que quero saber sobre estes temas. E díxome que sí, e ino facer. Non para ir, probablemente a mellor para un artigo nunha revista, porque efectivamente eu coincido con el en que son temas de menor importancia. Por exemplo, pois cando presentamos o libro en Santiago, fun interpelado moi seriamente por unha cuestión que falta aí no libro, e digamos que fun interpelado como se a persoa que preguntaba pensase que eu censuraba esas cuestións de biografía. E non se trata disso. Hai persoas que sí que queren saber deses temas, mas digamos que partes que poden ser relativamente rosas para mí non son sustanciais. Que algunhas teñen interese, por exemplo, claro, iso pode... Vou facer un paralelismo. Vitorino Pérez Prieto, que foi cura de Xove, hoxe é un profesor na Universidade da Coruña, pois podería conceder algunhas entrevistas sobre temas referentes ao clero, ou especialmente ao clero que abandona esa condición, non? Ben, no caso, por exemplo, de Vitorino, aínda sería interesante, por qué? Porque el foi un abandeirado de... Isaac non foi abandeirado desa cuestión. A ver, Isaac pois foi monxe e deixou-no. Mas se nós falásemos por que o deixou, digamos que nos centraríamos no adxetivo e non no sustantivo. Entón, cando eu empecé a preguntar, oi, entón, en que momento pensache en deixalo? El coño mirou así para mí e dixo, apaga. Eu respondo isto todo, mas se respondo a isto, entón a xente vai se fixar en cando deixei, porque eu deixei, en que se tive unha crise de identidade. Entón, pois, eu simplemente vos digo que digo o seguinte, fixamos as conversas na parte da Allariz o sábado e máis o domingo. Entón, o sábado traballamos todo o día, mañá e tarde. Entón, no final, pois xa de noite, no sábado, eu quería planificar un pouco para o domingo. Olha, entón, a ver a que hora nos levantamos. Entón, díxome, tú fai como queiras, non contes comigo antes das 12. Vale. Entón, non contes comigo antes das 12, por qué? Porque el tiña en o Cervelo, que pertence a Santa María de Augas Santas, pois en Santa María de Augas Santas a misa é ás 11. Entón, por certo, permitidme que comente con vos esta anécdota. Mirade a singularidade que temos do noso povo. O cura de Santa María de Augas Santas é un paisano como nós. Un paisano podía ser de Foz, ou podía ser de Rúa, ou podía ser de Ferreira do Valadouro. Iso, un paisano con todo o positivo que iso conleva. Entón Isaac
ese cura ten moito interese nunha rendición que hai dun manuscrito do século XIV. Manuscrito que ten Isaac. Ben, entón foi no ver ali, viu-no, quedou sorprendido con ele, tivo uns maus como tivo neus. E Isaac dixolle: tes problema? Tu queres un? Sí. Moi ben. Miras a maneira de ir facendo alguna liturgia en galego e eu ofrezo. Estamos falando de casi 4.000 euros que vale, Pois já comprou. Então agora ten ali 2 exemplares na súa biblioteca. Mas, claro, o libro espera. O libro espera porque o Isaac non lle dá, e o outro non cede. Então, obviamente, non é por nada, non é por nada. Mas, como eu teño a certeza que non vai pasar por o idioma, a ver, o Isaac non lle dá. E o outro non vai dar unha misa en galego mentres viva. Desde logo, entón non vai haber trato. Obviamente, tampouco cometo ningún delito insinuándoos que eu non deixo de mirar con certo gusto un partido de tenis. A ver, se o partido de tenis se pon a tiro, pois tampouco está mal. Si non tedes máis preguntas, eu volvo a decir o que nos dixen antes, recomendaríamos marcar un libro para dar un poquinho de traballo máis a Bernardo asinando. E se non, moitas gracias a todos por acompañarnos nesta velada. Oi. Moitas gracias, contades con o meu agradecimento. Eu estou moi agradecido. Para mí é unha enorme honra ser convidado pola Pomba do Arco. Non é a primeira vez. Síntome orgullosísimo de ter sido convidado. Sabedes que contades comigo sempre que faga falta e que eu poda contribuir, mas iso sí, a todos os asistentes moitas grazas, porque eu sinto moi reconfortado con que estivésemos hoxe aquí.